artístico internacional. Falaba de traballo, sí, traballo para os organizadores, para os aloitadores, pero para Antón pouco, creo. Falando de traballo, non sí que temos traballiño, porque eu non sei se son tan pacíficas estas aves como parece, porque esta acaba de ver... Mira, que dis? Que és? Agarda un segundo, eu veño en son de paz. Evaristo. Buenas. Moncha, ¿qué tal? Buenas tardes. Ahí va. Non che digo. Non pasa nada, estoy tranquilo. Seguro? Non pasa Está nada. todo baixo control. Está todo controlado. Cañotas, ti se caso mete unha man, É que che meteu un susto máis que pegaches un brinco. Evaristo, son espectaculares, vistas así de preto, Ah, que sí? Impoñen, de verdade, Porque iso que é un falcón? No, este é un águia real. Un águia real? Sí, un macho de águia real. Águia real. Sí. É este tan bonito que... Pero non podo falar con ningún deles. No, porque non che de ver un verbo a cara, María. É que eu estaba aquí, fixadevos. É que falan cirílico como a pista. Xira a cabeza... Mira, 180 grados. Sí. Estábame contando, Evaristo, seguro que o Moncha tamén non sabe, que eso que tedes aí é un búho, que hai moita xente na casa que probablemente recorde eses búhos polas películas de Harry Potter, Sí. que nas películas de Harry Potter utilizábanos como se fosen coruxas, non? Dicían que eran coruxas, pero son búhos, en realidad, os que se utilizaron, Sí, non? neste caso é un búho nival, o que utilizaron, un Che, búho que nos nival. mentiron, No libro poñía unha coruxa. Ah. E no momento de facer ca coruxa, como se debía facer moi pequeno ou algo, utilizaron o búho nival. E claro, quedou como que unha coruxa, por o que escribeu a autora do libro. Pero é un búho nival, búho das neves. E ti que tes na man, porque iso é Este precioso. a joya da corona, casi diría. Este é unha preciosidade que é Ágata, un autillo de cara blanca. E que teñen de especial? A ver, esa mirada xa que teñen xa, que como que cautiva. Nada, o pelaje, o súa plumaje, en concreto os ollos, é o que máis cautiva. Giran a cabeza como calquer búho grande, da igual. Fíxete nos ollos, Marcial? Sí. Que ten uns En ollos... toda ela, pero nos ollos, por suposto, non? Son fermosísimas. Eu non sei como se vos deu a vos por iniciarvos nisto. Como empezastes? Bueno, isto, como a todas as cousas da vida, ou a maioría empeza como unha afición. Eu, polo menos, desde rapaciño pequeno. Despois veu o amigo Félix e ainda nos meteu máis no lío, como digo eu. E, bueno, hai uns anos, pois, dousenos por empezar a facer un pouquiño de exposicións, exhibicións, charlas en colegios, institutos. Mais ben empecín para que a xente, a nova, por lo menos, sepa un pouco que é a cetrería, que é o que normalmente se utilizan este tipo de aves, de animales, e coñezan todo, como se crían, como se coidan, como se adiestran. Mirando para ti, parece que estou escoitando a Félix Rodríguez de la Fuente. Tal cual. Ojalá, pero non tanto. Non tanto. Non, pero hai que saber, sí, para que os máis novos se inicien nisto, se vayan concienciando, que se vayan interesando pola cetrería, pero hai que saber, non? E ti, Moncha, como entraste? Entrín porque, digamos, seguindo a él, pero eu sempre fun, digamos, unha defensora de todos os animales en general. Todos. Con estos, unha vez que empezaron a chegar á casa, o que máis quixemos facer foi eso, explicarllo, achegalo un pouco, que non vexan que é unha cousa lejana que se ve na tele, explicarllo nesto nas feiras medievales, colegios, calquera que nos queira visitar, amigos, non temos en plan de visitas, non é un centro para facer visitas, pero veñen amigos, e claro, o primeiro que din, que tes aí? Que maravilla. E mira, pois é unha cousa, criando desde pequeniños, o principal é que non se extingan, que é o principal. Pero hai moito traballo detrás de cada un destes animais para que estean así, para que se comporten desta maneira, non? Sí, claro, vas a ver, este é un traballo diario. É dicir, aquí son 365 días ao ano. Aquí non te... Outra vez! Non podes facer conta de vacacións, nin de días libres, nin de nada. Estos son uns animales que hai que estar continuamente con eles, socializarlos sobre todo moito, para que poidan estar nun sitio como están aquí, están nun sitio cerrado, están bastante tranquilos, voalos a diario, a alimentación, limpieza, o sea, isto é continuo. A mí o que me chama a atención é iso, voalos a diario, non? Soltádelos, saen a voar, e logo como volven, non? Volven a noso puño ou un señuelo con comida. Pero iso non debe ser fácil adestrar un becho No, vamos a ver. para conseguir que volvan. Efectivamente, tes que crear un vínculo co páxaro
é que el sepa que ti lle dar de comer, que o coidas e que o tes como hai que telo. Quer dizer, isto non é teño un animal aí toda a semana no seu pousadeiro e pois collo un día, vou e xa está, non funciona así o tema. Collede la cría e empezades a... Efectivamente, desde polos empezamos a manexalos, que non lle teñan medo a nada, nin a xente, nin a outros animales, nin a vehículos, nin a sitios cerrados, nin nada. E despois para adestralos para certas cousas. Antes falábamos de peinador, non? Sí. Aí que vos pasou con as pombas? Non, a ver, nós non traballamos en aeropuerto neste caso, eu conozco aos profesionales que están aí, que por cierto, moi bons profesionales. Que pasa? Que nos temos que dar cuenta dunha cousa, que unha pista como a de peinador, que non é das máis grandes de España, unha pista, queremos dicir, de aterrizaje, de despexe, ten kilómetros de distancia, centos de metros de ancho, aunque eles están continuamente cos falcóns no aire voando, para outras aves que veñan, gaviotas, palomas, patos, torcaces, non pasen por esa zona, sempre pode haber unha que se che cola e foi o que pasou. Pero, bueno, quer dizer, a cousa non foi tan grave tamén como dixeron, pero sí que hubo un impacto. Eso é para que moita xente se dé cuenta a importancia que teñen estes animales. Porque se nos aeropuertos non houbera este tipo de aves traballando, seguramente estaríamos falando de máis desgracias e mortes de seres humanos e máis dun accidente, evidentemente. O sea, que neste caso foi máis grave case o titular, non? Efectivamente, sí, no titular puxeron un pouco exagerado. Que o que realmente pasou. E digo eu, a xente que está na casa, o mellor pregunta, que comen este tipo de animais? Porque me dicías antes que a coruxa come ratos, absolutamente o que encontra, pero os demais, que é o que comen? Cañotas. Estes animales son todos carnívoros. Comen o 99% da súa dieta é a base de carne. Rato, codorniz, perdiz, faisán, paloma. Na naturaleza, algúns, como o cernícalo común, así, pode cazar algún lagartiño, algún insecto, uns saltamontes, pero a dieta principal é carne. Mira, a mí o que máis me chamou a atención, Marcial, foi antes. Cando estábamos na publicidade, eu estaba falando con el, preguntoulle Tania, cantos anos viven estes animais? E dixo que en natureza viven sobre 10 anos, porque poden romper unha A, ou magoarse, ou coller unha enfermidade, pero en cautividade chegan a vivir ata 80 anos. Sí, vamos a ver, depende un pouco... 80 anos, a diferenza é brutal. Depende un pouco da especie, non? Sí, dependendo da especie, pero nese caso águia, non? Unha águia, un burreal, un águia de Harris, eu teño, por exemplo, o animal máis vello que nós temos en edade, é un águia de Harris que ten agora 23 anos e sigue criando. Na naturaleza seguramente non chega aos 10 anos. Na natureza entendo que estas aves están protegidas, non? Sí, todos estes animales están protegidos, os que temos en cautividade nacen en cautividade, evidentemente. Se vos fixades, todos teñen o seu anel, un número identificativo, cada unha delas ten a súa documentación, que hai que escribilas en certos sitios, para poder ter, quer dizer, non son animales que se poidan coller no campo. Bueno, pero cando están protegidas é por algo. Claro. Sí, claro. O mellor é que teñen bastante... Inimigos. Inimigos. Sí, non, aparte... En forma de escopeta, pode ser. Pode ser tamén. Bueno, hai moito da... Que pasa? Que dixo unha verdad. Na naturaleza tamén cumplen unha misión. O sea, estes animales non están na naturaleza porque están. Están porque cumplen unha misión de manter certas poblacións de outros animales nun nivel, que non hai xa plagas, como pode ser as coruxas co ratos, as águias con conexos ou o que sea. Quer dizer, eles cumplen, no medio ambiente na naturaleza, cumplen unha función sempre. Monche, sabes que a Marcial, como traballaba pola noite, chamabanlle Marcial Moucho. Temos por aí un moucho, non? Bueno, un moucho é o que ten ela. Este lecho. Sí, inda que che peteiro unha gotiña é porque está buscando a comida, non che fai nada. Pode acariciar sin problema. Ai. A que nunca tocaste algo tan suave? Marcial. Precioso. É unha femia. Ai, preciosa. Sí. Este teño que levalo eu para o programa. Para o programa, verdad? Pensando en ti, e poñelo aí enriba, ao lado do micrófono, enriba da mesa, non? Tedes por aquí máis complementos para utilizar cando estades cos animais? Contanos un pouco o que tedes por aquí. Dígoche, a ver, por exemplo, a caperuza úsase máis ben pos halcóns. Cando levas a algún sitio, cando se transportan, para que vayan tranquiliños, sí, é a caperuza, é exactamente. Eso úsase en halcóns, a veces en algún Harris, por exemplo, os búhos non acostumbran a usala, estos pequeniños, os autillos tampouco
O seguinte que temos aquí son os cascabeles, que non é un adorno, podelos coller. Sí, sí, por sí, non sí. facer ruido, por si os... No, non lle pasa no, nada, nada. Fai un pouquiño de ruido, pero é precisamente para cando eles levan un posto un cascabel ou dous nas águilas de Harris ou incluso águilas grandes, cando cazan, collen a presa no aire, escóndense en algún matorral E fan ruido. e fan ruido, querer estar comendo a comida, van a rompendo cas uñas e co pico van comendo a comida, fan ruido cos cascabel e nos podemos localizalo. curioso. A ver, foron millorando os tempos. Ahora pónselle un emisor que é como unha anteniña pequena, depende do tamaño do páxaro. Outra vez. E nos temos un receptor que nos dá unha señal tipo GPS que nos di máis ou menos, pode variar uns metros, dinos exactamente onde está. Onde está. Eso foron cambiando os tempos, pero antes... Podémoslo ver, podemos Puro ver este emisor que... Sí, Mirade, en este mirade. caso. A ver. Aí téndelo, Sí. con ese emisor téndelo Además, sempre localizado. Ves como Sí. parpadea, claro. Sí. Este é un emisor que leva colocado cun arnés que lle colocamos, entonces este aparato danos unha señal en caso de que o páxaro escape, se perda ou que sea, temos un receptor. Mira, Ah, mira, la mira. Eso que nos acaba de Eso é regalar. a naturaleza. Eso é a natureza. Pois A que dice que natureza. temos un Está receptor librando que nos dá peso. unha señal. Pensa que vai a marchar. Ahora mismo hainos incluso GPS xa, que dá unha ubicación exacta. Quer decir, o que dicía antes era dos cascabeis, antiguamente non había emisores. Mira, cueiros non lle poñedes, non? No. No. Mari Entonces, Carmen, vas ter chollo hoxe, Aumento o chollo. E isto que é? Isto que temos aquí. ese é un señuelo. Ese chamaba un señuelo. Aí eso, leva o señuelo con esa tira de cuero ou unha lonja que lle chamamos. E iso que facemos é enseñámolos a cazar ese señuelo. Aí metémoslle comida atada. Entonces, sobre todo cando son halcóns, para facer vuelos de exhibición, en aire libre, facémolos que cacen o señuelo e por eso lle damos despois a recompensa. O señuelo para que se utiliza en cetrería, normalmente. Cando vamos a cazar a sitios grandes, se a ave vai detrás de calquer presa, un coello, unha lebre, o que sea, e a caza xa tes que ir ali. Pero se o páxaro non caza, se che pousa nun árbol, nun posto, o que sea, darlle señuelo a 500, 600 metros e o páxaro volve a ti sin ti ter que pegar esa camiñata. Pois traballazo, parabéns, Mirade, a Vimianzo fostes algunha vez? Pois sí que estuvemos ali un ano, me Estuvemos. parece. Sí. Xa hai tempo. Xa hai moitos anos. Tiñan ganas de volver a asaltar ese castelo maravilloso que teñen ali, que temos ali en Vimianzo. Pois, despois de 3 anos, van poder asaltar de novo o castelo mañá. Están de festa, días grandes, grandes festas en Vimianzo. Moncha, Evaristo, grazas por vir, por Grazas a traernos todos, Gracias a vos. todos estes animais maravillosos. Mira que son bonitos, Grazas. Gracias a vos. A vos. Veña, boa O dito, tarde. imos a Vimianzo. Están os veciños e veciñas xa coa